Con esta iniciativa, preténdese garantir os dereitos lingüísticos do alumnado galegofalante e dar resposta á petición das familias de que os seus fillos e fillas reciban o ensino en lingua galega aínda que o idioma materno, maioritario no contorno do centro, sexa o castelán. O Estatuto de Autonomía de Galicia, de acordo coa Constitución Española, recoñece o dereito cidadán de coñecemento e de uso do galego, lingua propia de Galicia, así como o deber dos poderes públicos de facilitar o primeiro e de potenciar o segundo. A Lei 3.1983 do 15 de xuño de normalización lingüística engade a estas disposicións a de que os nenos teñen dereito a recibir o primeiro ensino na súa lingua materna e que o goberno galego arbitrará as medidas para facelo efectivo. Pola súa banda, a Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias, asinada polo Estado español, recolle no seu artigo 8º o compromiso das partes de ofrecer educación preescolar en lingua regional ou minoritaria, polo menos ao alumnado das familias que así o desexen, sempre que haxa un número abondo de solicitantes. Pedro! Non está, a casiña. Iago? Iago, non te sinto. Vitia? Lucía? Baixo as súas alas, acurrucadiños, cando teñen sono, durmen os Pois nos enteramos de que existía esta oportunidade de meterla na aula de galego e, bueno, non o pensamos dúas veces. Desde o principio sempre falamos en galego a nena e pensamos que é unha boa oportunidade, non? Unha noite, esta bella despistada quenlla confundiu unha pedra con unha rica e sabrosa magdalena. Con quen falan galego? Falan galego con os que se dirixen a eles en galego. E despois, claro, o que é o xogo libre, todo isto, pois sí que se pasan incluso os galegofalantes o castelán, porque, bueno, están inmersos en este entorno sociolingüístico moi pouco favorable, porque prácticamente todo o que nos rodea pois é castelán. Entón, pois, en ese sentido, un reto difícil, non? O meu objetivo precisamente é que sexan competentes nas dúas linguas ao final de ciclo, e iso vámoslo conseguir sen lugar a dúdas, porque vexo que agora mesmo si hai unha predisposición moi positiva a iso. Isto é un avance histórico, creo, e oxalá continúe, e nos contamos coa colaboración dos pais e dos profes, pois estupendo. A resposta foi multitudinaria. Quedaron nenos fora. Eu a miña filla falolle galego na casa. Quería unha aula en galego para ela porque me parece que é importante que desenvolva a súa primeira lingua. Creo que os nenos castelanfalantes teñen outros ámbitos onde desenvolver esa lingua diferentes da escola, pero moitas veces, vivindo nunha cidade como vivimos nós, un neno galegofalante non ten eses ámbitos e a escola creo que debe darllos. Viña todo en castelán, agora xa está vindo, xa temos os calendarios, xa temos moitas cousas que están chegando xa ao centro, están vindo en galego. Eso sí que é importante que estén atentos os das editoriais, que agora hai que traballar e pensar en galego.
Referente á coordinación entre as dúas clases de 3 anos foi normal, o único que cambiaba era a lengua, en galego e en castelán, as unidades eran máis ou menos as mismas, traballamos os mesmos contidos, coordinámonos durante todas as actividades. Temos a nosa mascota, chamase Boloco. Entonces, eles xa saben que Boloco non entende o castelán. E chama a atención que cando se dirigen a Boloco, todos se dirixen a él en galego. Pois a cuestión principal pola que nos gusta que o neno aprenda o galego de xeito formal é pois simplemente que é a única garantía de supervivencia da nosa lingua e da cultura que leva consigo. Somos asturianos, tanto el padre como yo. Hablamos castellano, entonces entendemos que bueno, si el niño tiene la oportunidad de integrarse mejor en el gallego, pues fenomenal. Él poco a poco, pues claro, lo entiende perfectamente, lo que pasa que el expresarse le cuesta un poquito más, porque es lógico, ¿no? Pero él, vamos, nunca tuvo ningún problema y empieza a hablar pues con palabras, expresiones en gallego mezclado con castellano. Vente minguiño, minguiño, vente, douche senón polo demo do dente. O que poden sentir polo resto dos pais, o que notei inicialmente unha certa preocupación, unha certa, como decirlo, unha certa, digamos, duda ou preocupación con respecto a isto, que, bueno, falando así entre nós e tal, non tiñan, por exemplo, con outras linguas, como o inglés, non? O curso foi pasando, non pasou nada, non caiu o colexo, os nenos non se lle subiron as montañas nin nada, entón foron vendo que pois que non pasaba, que non só non pasaba nada, sino que as súas fillas e os seus fillos se ian enriquecendo. E o que temos falado ahora así a finales de curso, pois todo o mundo coa que ten ocasión de falar fala moi positivamente do programa. Entón eu recomendo moito este colexio por iso, porque hasta polo menos este curso era o único que tiña na capital que tiña iso, e eu si o recomendo porque eu creo que é darlle armas ás nosas fillas, formar as nosas fillas, amén de que no meu caso ademais é contribuir a que a miña lingua, a lingua da miña filla, se manteña no tempo. Consideramos que o galego é un patrimonio cultural, é un patrimonio de todos os galegos e de todas as galegas, como son outras obras de arte que están declaradas patrimonio da humanidade incluso, e que nos que o estamos desperdiciando, non? E tiñámolo que cuidar, sentirnos orgullosos da nosa propia lingua como algo noso. Eso, desde logo, sabemos que en ningún momento vai implicar o abandono de outros idiomas como poden ser o inglés.